Pois, por exemplo, Superman, todos teñen unha banda sonora, todos teñen un tema principal dunha película, todos teñen unha canción alusiva ás súas fazañas. E entón, pois, que lle pasa tamén ao Capitán Aspanitas? Pois que ten unha canción do Nase Cabaleiros, ten unha canción. E fíxense vostedes que esta canción foi composta por Magín Blanco. Me permiten falar un pouquiño de Magín Blanco, que naceu no Barco de Valdeorras, conta cunha longa trayectoria musical que iniciou co grupo ourensán La Rosa e que posteriormente continuou en solitario ou colaborando con artistas como Uxía Senlle, Carlos Rego ou Quim Fariña, entre outros. Móvese entre o folk e o rock, o pop ou o country alternativo, aínda que a súa música sempre está a evolucionar, pero sempre perdura nel a delicadeza e personalidade que deixan pegada. El hoxe, pois non nos pode acompañar. Magín Blanco, o autor desta canción do héroe Capitán Aspanitas, non nos pode acompañar, pero a canción, o tema, vai ser interpretado polos nenos cantores da Capela Madrigalista de Ourense. Os nenos cantores, bueno, pois moitos ourensáns xa sabemos da súa trayectoria, porque xa saben todos vostedes que esos son a nova savia da Capela Madrigalista, que leva pois moitos anos entre nós, e estos nenos levan pois 6 anos prácticamente, son 6 cursos os que levan traballando arreo con repertorios variadísimos, participando en diferentes certámenes da nosa provincia, ofrecendo magníficos concertos, e o bonito é ver eso, o bonito é saber que novas voces, novas savia están collendo o timón para a interpretación e para dar continuidade ás agrupacións e ás masas corais da nosa cidade. Pero, bueno, eso será outro asunto a tratar. De momento, o que nos vai interpretar, que eu xa sei que está todo preparadísimo, e sempre baixo a dirección de Martiño Ramos e Cristina Rodríguez, é esta canción de Capitán Aspanitas. Pois ese forte aplauso para os nenos cantores da Capela Madrigalista de Ourense. Gracias. Imos a procurar un
Aí tiñamos forte aplauso para os nenos cantores da Capela Madrigalista de Ourense, nenos cantores de Ourense. Con esa interpretación xa temos canción. Gracias, Martiño, gracias, Cristina. Xa temos canción. Facemos un bis co público? Pois eu ainda non me sei moi ben o estribillo, pero alá imos, e despois ainda máis. Pois imos adiante. É moi faciliño o estribillo, vamos poñer a letra aí na pantalla, cantamos o estribillo unha vez para que cantedes con nós, e logo na canción facedenos o coro aí. Facemos directamente unha vez estribillo. Todos somos capitans, compañeros de lugar, visoris comanos, porque somos como vos. Todos somos capitans, compañeros de lugar, visoris comanos, porque somos como vos. Muy bien, pues ahora cantade con nós. Ahora cantade con nós. Imos a procura dun soño, faremos lúas de papel, levamos a choiva nos ollos, o mellor aínda está de ser. Imos a procura dun soño, tentaremos conseguir, a maxia está do noso lado, e levarémola xunto a ti. Todos somos capitans, compañeros de lugar, visoris comanos, porque somos como vos. Todos somos capitans, compañeros de lugar, visoris comanos, porque somos como vos. Imos a procura dun soño, non sei que poida estar. Nadaremos cos golfiños, colas ondas do teu mar. Imos a procura dun soño, pecha os ollos e verás que hai estrelas e camiños que nunca rematarán. Todos somos capitans, compañeros de lugar, visoris comanos, porque somos como vos. Todos somos capitans, compañeros de lugar, visoris comanos, porque somos como vos. Imos a procura dun soño, faremos lúas de papel, levamos a choiva nos ollos, o mellor aínda está de ser. Todos somos capitans, compañeros de lugar, visoris comanos, porque somos como vos. Todos somos capitans, compañeros de lugar, visoris comanos, porque somos como vos. Moitas gracias á extraordinaria colaboración dos nenos cantores de Ourense. Gracias. Pois xa cando... Perdón, cando desesen, porque agora sí chegamos ao momento que rapidiño, non digan vostedes, non empecen a mirar o reloxo que van con tempo, e o bo sempre, pouquiño, bo, e ademais con gran calado, eso é o fundamental.
Chega o momento de que a gran familia das Panas se nos suba aquí, encabezada por a súa presidenta, dona Maruxa Román. Por favor, veña aquí porque temos que dar unha despedida especial entre todos. E arriba, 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 todos os protagonistas con coidadiño e ademais encantadísimos con este proxecto, esta creación na procura dun soño, a pandilla do Capitán Aspanitas. Estamos aquí al completo. A ver, que imos, ide pasando por aquí e nos imos, Manuel, máis tranquilo. Máis tranquilo, xa todo vai ben, xa conquerimos o soño casi, xa está, xa todo mellor, xa o estamos vivindo no presente. E mañá, ou dentro dun minuto, Dios dirá. Para adiante, aí están, moitas gracias e forte aplauso para todos, que me falta un pouco de brío hoxe aquí, me falta un pouco de brío. Aí van todos. E a súa presidente... Que el equipo que hizo todo esto estuviese aquí arriba tamén. Por suposto, e que ademais todo o equipo de traballadores con esta... Sí, é unha petición da presidenta. E obviamente, eu son correa transmisora, por favor, dona Rosa, por favor, o resto dos traballadores, non me fagan 3 veces solicitar, a presencia. Por favor, o resto, suban. Suban, non suben? Ai, mi madre, acompañamento. Nada. Por favor. Aí están, traballadores e traballadoras, artífices, creación, produción, dirección. Todos. Terei que ir cunha corda. A ver, vou convidar eu, vou baixar e vou ir convidando, xa así, por favor, imos alá, porque senón a xente se vai a enfadar con nós porque imos extendendo a despedida. Por favor, todos, absolutamente todos os protagonistas desta segunda gala de Aspanas que conclúe xa, agradecidos no nome da organización. E agora sí, Pepe, paso vostede, moitas gracias. Gracias a todos, no nome da organización por igual. Gracias a todos por igual. E lémbrense vostedes, xustiza, tolerancia, igualdade. Celso, la ponemos a Magín Blanco, tal cual, a canción, original, Capitán Aspanitas, e así a escoitamos e a bailamos un pouco, presidenta. Por que non? La bailamos un pouco? E ten bo ritmo, verdad? Pois imos alá, cando queiras, Celso. E despedimos con esta gran canción e esta gran mensaxe a segunda gala de Aspanas. Imos a procura dun soño, faremos lúas de papel, levamos a chuvia do sol, o mellor imos a todos somos capitanes.